Aínda que as temperaturas foron negativas, máis de 100 persoas tomaron parte na andaina de Belén de Cumes en Lousame. O percorrido incluíu un Belén de figuras de gran tamaño no Museo das Minas de San Fins e rematou cun chocolate con churros para todos os participantes. A tradicional andaina de Belén de Cumes do concello de Lousame atraeu este domingo a máis de 100 persoas que, a pesar das temperaturas baixo cero, non quixeron perderse esta actividade popular. A saída foi ás 10 da mañá dende o Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra e participaron camiñantes de diversas localidades, entre eles un numeroso grupo do Club Trabandainas de Noia. O percorrido de 14 km foi circular e seguiu o mesmo trazado que se utilizará para o trail curto de Lousame o vindeiro 28 de decembro. Durante o camiño, os participantes puideron gozar dunha parada no Museo das Minas de San Fins, onde se montou un Belén de Cumes de gran tamaño. A xornada tamén contou cunha visita ao Monte da Fiosa e á Cruz de Marselle, dende onde se podían admirar as impresionantes vistas da ría de Noia. A actividade na que non faltaron as tradicionais gorreixas de Papá Noel e mascotas acompañantes finalizou cun delicioso chocolate con churros ofrecido por Churrería Rafa. A tenente de alcalde de Lousame, Silvia Grafojo, destacou a gran participación e agradeceu o apoio das redes de voluntariado, Cruz Vermella e Protección Civil.